Mabel Loza García é hoxe a invitada de Mulleres de Portada, un proxecto da Secretaría Xeral da Igualdade enmarcado na Unidade de Muller e Ciencia para visibilizar a mulleres galegas notables no campo da ciencia, a innovación e a tecnoloxía, e galardoadas co Premio María Josefa Wenenberger. Licenciada en Farmacia pola Universidade de Santiago de Compostela, completou a súa formación científica no Centro Médico Monte Sinaí de Nova York. Hoxe dirixe o Grupo de Investigación Biofarma, centrado na aplicación da farmacoloxía ao descubrimento de fármacos. O seu equipo multidisciplinar dedícase ao desenvolvemento de proxectos de I+D+I nas fases temperás do descubrimento de medicamentos. O grupo de investigación que dirixe na USC inclúese nun dos 7 centros da Rede Europea para a Creación de Fármacos. Que supuso o que vostede mesmo calificou como fito? Pois para nós supuxo o fito profesional, casi diría o máis importante da nosa vida como grupo de investigación, desde, como vostede decía, fai 20 anos, porque realmente responde a dúas das características que valoro máis no liderazgo do grupo e que o equipo valora máis. Unha delas é estar, por decirlo de alguna maneira, na primeira liga do noso ámbito e ser un dos 7 centros de Europa de altas capacidades desto, en cribado de fármacos. Isto é moi bo e foi moi difícil de acadar. Pero tamén significa o seguinte punto que para nós é tan importante como este, e que a partir de agora non é que vayamos a traballar separados como un dos grandes centros, sino que vamos a traballar xuntos, sinérxicamente, con os grandes centros europeos, que é outro para min dos significados importantes. Se queremos facer medicamentos máis rápido e mellor, en lugar de competir, temos que colaborar. E ese é o segundo fito, que existe un consorcio europeo das grandes estructuras de investigación para traballar conxuntamente. E agora mesmo, cales son os campos de investigación ou os fármacos sobre os que ven a traballar vostede como directora de Biofarma? Que nosotros traballamos enfocados a doenzas que non teñen unha resposta terapéutica boa neste momento. Entón, bueno, pois as de sempre, o cancro, o neurodegeneración, as enfermedades raras, son os ámbitos no que máis concentramos o noso esforzo. Pero, aínda hoxe, señora Loza, non constata vostede unha ínfima representación feminina en postos, digamos, de responsabilidade da investigación científica. Como cree que se podería revertir esta situación? Bueno, a verdade é que cada vez máis a investigación científica está empezando a ter liderazgo femenino. Eu estou segura de que foi moito traballo acumulado, pero cada vez máis se constata que hai máis mulleres asumindo o liderazgo femenino na investigación científica. Eu creo que representa o cambio dos tempos e temos que manter esa capacidade de recoñecemento igual entre homes e mulleres. A pesar de esos avances, considera que sigue a existir sesgos de xénero, polo menos no campo da investigación científica? Bueno, no cambio de investigación científica pública, por lo menos escrito na lei, como lle poña no exemplo, non deberían existir sesgos de xénero. É verdade de que ahora mismo se o mira hai o efecto tixeira, é dicir, hai moitas máis mulleres facendo tesis doctorais, postdocs, que mulleres liderando equipos de investigación ou nas cátedras universitarias. Eu teño a esperanza de que toda esa base de mulleres excelentes que están a traballar nas súas tesis doctorais e nos seus postdocs realmente veñan a ocupar e que realmente se equilibre esa parte de arriba da pirámide. Temos que, esa é a nosa loita tamén agora. Vostede promoveu, ademais, a fundación de 3 empresas, non? Como foi esa experiencia e se foi fácil incorporarse a ese mundo tamén tan masculinizado? Bueno, como foi ese mundo? Pois, pouco a pouco. Eu creo que cando empezaban as primeiras reunións, antes falábamos da rede esta europea de grandes centros de cribado de fármacos, eu e un par de secretarias do equipo coordinador éramos as únicas mulleres nun grupo nos que igual había 40 persoas. Agora casi somos o 50%. Moitas das líderes, precisamente, moitas non, pero varias das líderes das unidades de altas capacidades somos mulleres neste momento. O sea que pouco a pouco está a cambiar, pero é certo que a empresa é máis masculina aínda que o mundo público da investigación.
científica. Bueno, eu creo que teño que decir que sempre me sentín moi respetada por os meus colegas nas empresas que citou e nunca sentín que esos colegas me visen como diferente ou con menos capacidade por ser muller, con lo cual realmente supoño que por eso tamén son persoas eu creo que con uns valores humanistas extraordinarios. Esos son os equipos nos que che gusta estar. Entonces, un valor máis é o respeto e a igualdade, non? Cree que faltan máis accións destinadas a visibilizar a muller científica? Bueno, por exemplo, aquí en Galicia creo que a labor da Secretaría de Igualdade realmente equilibrou moitísimo. Eu neste momento non diría que boto de menos accións, por lo menos no noso entorno, pero sí que creo que son accións extremadamente positivas para crear ese escenario, porque o problema non é só o que estás a vivir, é a visión dos que veñen despois, dos nenos e das nenas, non? Entón eu creo que todo ese conxunto de accións están a visibilizar a igualdade e pareceme moi ben. Moitísimas gracias, señora Loza, por compartir o seu tempo con Mulleres de Portada. Moitas gracias a vostedes.